ao poético, ao nostálxico, ao melancólico. Remite sempre a idea do emocional, a unha forma de ser galego que está ben se se mantén no eido do emocional, pero que non pode ser traída cara ao político, porque é precisamente iso o que case de xeito étnico non se nos dá ben.